¡Otro Filistín! Es el destino. Es Ferrol. Cada xornada, un grupo de árbitros veñen gratis aos nosos partidos a CB. Queres vir connosco? O baloncesto galego necesita árbitros e oficiais. Imos! O baloncesto galego merece ter mulleres árbitras. Ti podes ser unha delas. Se árbitro en Galicia, somos parte del baloncesto. En Galicia, en España, en Italia, en Europa, en el mundo. Os árbitros tamén son deportistas, e sen eles non hai baloncesto. Ti tamén podes ser. Yo empecé arbitrando muy joven. Hoy lo hago en ACB y en Europa. Inténtalo tú tamén. Eu son árbitra galega. Eu tamén, e queremos ser máis. Xa temos en marcha os nosos cursos de oficial de mesa e árbitro de baloncesto. Tes toda a información en cegaba.com e nos remate deste vídeo. Arbitraxe e baloncesto. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. Bos días e benvidos á gran final do baloncesto feminino galego, a finalísima da Copa Galicia entre o Durán Maquinaria Ensino e o Baxi Ferrol. Temos connosco para falarnos do partido co Antonio Pernas, entrenador do Durán Maquinaria Ensino. Antonio, bos días. ¿Qué tal? Buenos días. Como crees que se presenta o partido para o teu equipo? Bueno, un partido que igual no son las fechas más idóneas en pretemporada de haber armado igual la totalidad del equipo, pero vamos a intentar disputarlo con todas las jugadoras que tenemos a disposición y con mucha ilusión de disputar el primer título de la temporada. El viernes ante el Celta dejasteis muy buena sensación.
Sí, la verdad es que sí. Jugamos bastante fluido, un buen inicio de partido que nos abrió un poquito la defensa de Celta y a partir de ahí fue un poquito más cómodo el partido. Pues mucha suerte para el partido. Muchas gracias, que lo disfrutéis. Nos vemos al final del mismo para ver cómo ha quedado el partido. De acuerdo, gracias a vosotros. Perfecto. Gracias, Antonio, suerte. Estamos con Lino López, o adestrador local, o adestrador do Baxi Ferrol. Lino, bos días. ¿Cómo se presenta este partido para o Baxi Ferrol? Bueno, evidentemente es el partido más difícil de la pretemporada, jugándonos un título de Copa Galicia. Bueno, lo afrontamos como el último partido previo a la Liga, ¿no? Que para la semana ya jugamos. Lo prioritario es eso, estar preparados para que la próxima semana afrontar el primer partido de Liga en las mejores condiciones. Una temporada ilusionante, un reto nuevo, como es el ascender de Liga Challenge a Liga Femenina Endesa. Sí, bueno, nuestro reto ahora es formar un equipo, ¿no? Tenemos un equipo prácticamente nuevo, solo con 2 renovaciones con respecto a la temporada pasada. Y bueno, estoy muy contento, muy ilusionado porque bueno, la pretemporada la verdad que ha ido bien, el trabajo ha sido bueno y con ganas ya de empezar. Y con la ilusión de renovar el título. Bueno, ojalá, ojalá. Pero bueno, vamos pensando en lo que es importante, ¿no? Que es acabar bien. Pues mucha suerte y muchas gracias, Lino. Gracias a vosotros. Pues vamos a ver ahora mismo las presentaciones de los dos equipos que ya se encuentran detrás de nuestras imágenes. Volvemos en breves minutos para ya narrar este interesantísimo partido hasta el final de la Copa Galicia de baloncesto.
xogadoras por parte dos dous técnicos e dun xogo alegre, dun xogo con moito carácter tamén atrás en defensa, coas xogadoras moi implicadas todas nas tarefas de conter atrás aos seus rivais. Eu creo que imos disfrutar e sobre todo a ver se temos tamén emoción. O venres xa disfrutamos moito das dúas semifinais, dos papéis que xogaron na pista o Celta Zorca Recalvi e o Arsil de Pontevedra. Comentábame na previa Antonio Pernas que eles estaban un pouco máis limitados, que tiñan dúas baixas importantes, como son as xogadoras estranxeira Roundtree. Pode ser eso un elemento que poida equilibrar un pouquiño a final? Sí, bueno, seguro que equilibra, pero eu creo que outro día a plantilla do Ensino, como tamén amosou hai unha semana en Santiago durante o Trofeo Xacobeo, que están todas ao mesmo nivel de traballo e de implicación, que incluso as rotacións, incluso das máis novas, como vimos tamén o venres de Lucía Sotelo de Naroa, tamén están preparadas, non, para dar o paso cando é preciso, incluso no caso de Lucía aí traballando por dentro na pintura contendo as torres que tiña diante. Eu creo que por parte dos dous equipos imos ver moita calidade. O venres falábamos de dúas baixas en Ensino, que en realidade son unha, porque hoxe vai xogar María Martiáñez, que o venres foi reservada, tiña todavía unhas pequenas molestias no equipo lucense. No equipo ferrolán, un equipo moi renovado, como xa miramos, prácticamente tan só Irene Gari e Jenna Allen renovan co conxunto que dirixe un ano máis Lino López, pero unha dos equipos con máis fondo de banquillo, aínda que Lino tamén na previa falaba de que é importante ir partido a partido, afinando a maquinaria, con un presunto candidato de ascenso de Liga Challenge e que quere renovar o título de Liga de Copa. Además, este é un ano especial para o Baxi Ferrol, é o ano do seu 25º aniversario. Eu creo que a implicación tamén da masa social que unha vez máis está a mostrar que vai estar co clube, con esas casi 1000 socios que vai ter. Eu creo que despois do pasiño atrás, eu estou convencida que este ano vai dar de novo paso adiante. Unha renovación completa con 7 fichases, e co concepto de baloncesto de Lino López, que é un baloncesto moi versátil, de moita polivalencia e moi vistoso, non, de cara ao afeccionado. Pois xa temos o quinteto inicial de Durán Maquinaria Ensino na pista. Vai xogar con Esther Castedo, Alba Prieto, Blanca Millán, Paula Ginzo e Laura Aliaga. Equipo baixiño, porque lembremos que ten a baixa de Roundtree. Martiáñez pola agora sae no banco a outra pivot, e Lidia Yomi, que é a súa referencia interior. A baixa de Lidia creo que é moi importante, non? Tampouco en Santiago no Trofeo Xacobeo o último partido, tamén por molestias. Vimos outro día a capacidade de rebote que ten Lidia. Eu creo que é unha baixa moi importante, ademais de Margarita Rontré, que xa comentamos que está en Estados Unidos por unha boa causa, que é a boda da súa irmá. Unha causa, justificada neste caso, pero de cara á temporada, recordemos que o Ensino non comeza ata o día 5, no caso do Baxi si comeza o día 1, vai ter máis tempo para acoplar. É importante que se teñen molestias, pois tamén Antonio Pernas vai dosificando, non, as súas xogadoras. O quinteto do Baxi Ferrol, con Nevena Dimitrijevich, Claudia Soriano, Julieta Mungo, Andrea Boquete, e no interior vai xogar Patricia Soler. Dirixen os partidos Jacobo Rial, Laura Piñeiro e Iván Escariz. Todo preparado para o salto inicial. Primeiro balón para o Durán Maquinaria Ensino. Laura Aliaga xoga con Alba Prieto, recibe Paula Ginzo, interior para Aliaga, de dúas, non, rebote da pequena base de Nevena Dimitrijevich, que deixou o venres moitas improntas do que pode aportar a este Baxi Ferrol. Bo lanzamento de 3, boa dirección, un bo fichaxe o que realizou o Baxi Ferrol. Estamos vendo tamén que Laura vai a facer funcións no interior da pintura de pivot por mor das baixas. E roubo de Blanca Millán, primeiros 2 puntos do partido para o conxunto lucense. Blanca Millán, que tamén o venres nas semifinais
tivo un gran día no primeiro cuarto de lanzamento de 3 puntos. Ata con 15 puntos se foi a ese final do primeiro cuarto. Balón para o Durán Maquinaria Ensino. Alba Prieto xoga co interior. 1 para 1 de Paula Ginzo. Diante dela Julieta Mungo. Intenta de 2. Boa defensa de Julieta Mungo. La mesma colle o rebote e sube o balón costa a costa da Argentina. Quedouse curta no acción de xogo. Rebote Esther Castedo. Xoga con Blanca Millán. Chega o tráiler. Chega Paula Ginzo de 2. Empata. Perdón. 0-4 xa para o Durán Maquinaria Ensino, que parece que comeza con un pouco máis de enerxía. Sí, é unha seña de identidade deste Ensino, non? De traballar moi ben no rebote, correr en canto poida. Ademais, como vemos, corren todas as xogadoras, corren as aleros, pero tamén corren as interiores, como primeiro a canasta de Blanca e agora de Paula. É un xogo que imos ver moi repetido, unha xogada que imos ver repetida moito este partido. A primeira acción productiva de xogo do Baxi Ferrol converteu Patricia Soler os 2 puntos. Lanzaba agora Esther Castedo, rebotea Julieta Mungo. Xa xoga con Andrea Boquete que lanza de 3. Non, rebote para Paula Ginzo. Contraataque do Ensino. E Blanca Millán que penetra canasta. Consigue sacar a falta persoal dunha xogadora do Baxi. Dorsal número 9, Patricia Soler, a primeira falta. Estamos vendo ataques moi rápidos. Ataques moi rápidos. Sí. Nin dubidan no caso do contraataque, nin dubidan no caso de tirar de 6.25, non? Ven os dous xogadores cos dous equipos con ritmo moi alto de xogo. Balón para Ensino. Perdeu uno, cortou Dimitrijevic, meteu a man Aliaga, non chegou a tempo. Xoga con Patricia Soler. Rotación, circulación exterior do Baxi. Intentaba Boquete o lanzamento, non, finta agora Dimitrijevic, a pequeniña. Abre para Soler. Ganchito, non, rebote de Laura Aliaga. Aí as torres do Ensino non dubidan en cerrar, en pechar ben os rebotes. Están collendo todos, están gañando esa partida, non, o Baxi Ferrol. Balón para Ensino, xoga Blanca Millán e falta saindo do bloqueo de Julieta Mungo, entendemos. Están avisadas as xogadoras do Baxi da capacidade de Blanca, non? O Benres acabou con 27 puntos, é unha das xogadoras que está chamada a seguir, non? Liderando este Ensino. Xoga Alba Prieto, diante dela Patricia Soler, cambios defensivos no Ferrol. Lanza de 3 Blanca Millán, non, rebote Patricia Soler poderoso. Xa xoga con Claudia Soriano que sube o balón buscando a súa base. A Nevena Dimitrijevic para que marque xogada. Patricia Soler co balón, está soa Dimitrijevic de 3, queda curta, non chegou a tocar o aro. No momento non hai puntería, ningún dos dos equipos consiguen anotar desde a distancia. Alba Prieto xoga con Blanca Millán que de novo penetra a canasta, moi agresiva a defensa do Ferrol que consigue cortar. Dimitrijevic se detén, non o ve claro. Xoga co corte de Boquete, moi boa xogada, pero quedou curta no lanzamento. En a outra xogada do campo, Blanca Millán consigue sacarse a terceira falta de equipo nas filas de Baxi Ferrol, primeira de Andrea Boquete. Moi agresiva Blanca, buscando sempre a penetración se é posible, forzando esas faltas no rival que, bueno, esperemos que non pasen factura, non? Que se van sumando cando apenas levamos 4 minutos de partido. Primeiro troco nas filas do Durán Maquinaria Ensino, entra a Guernica Atarra, Ana Olaeta en pista. Balón para Olaeta precisamente. Penetra canasta, abre para Aliaga de 3. Non, foise moi longo ese lanzamento. Rebote de Patricia Soler. 2 contra 1 da defensa do Ensino, tratando de que as posesións de Ferrol sexan máis longas, que non teñan facilidade de comenzar os ataques estáticos. Está buscando Boquete, xogo fora dentro. Cortou 2 veces, temos 2 pérdidas consecutivas no xogo. Mungo penetra canasta, non, rebote de Olaeta que se saca o rápido contraataque. Xoga con Aliaga, porta atrás de Blanca Millán con Claudia Soriano, a piques de os árbitros de sinalizar algo, non o fixeron. Finalmente o triple de Alba Prieto
pon o 2-7 Alba Prieto, que tal vez o Benres non estivo moi atinada no lanzamento. O Benres foron moitas as xogadoras que anotaron desa distancia, ela non tivo esa sorte, só un 0-2, pero bueno, o sea a primeira que abre a barreira. Alba Prieto, que xa xogara no Junior, desaxuste defensivo nas filas de Ensino, incomprensiblemente, con todo a favor, Julieta Mungo errou o lanzamento. Non se esperaba esas facilidades defensivas, sen ningún tipo de dúbida, a xogadora argentina. De volta a Ferrol, tras xogar hai dúas tempadas. Paula Ginzo o intenta ela soa, non conseguiu a canasta, boa penetración, rebote de Ferrol. Os dous equipos polo de agora non dan facilidades no rebote ofensivo. Non, además están pechándose moi ben na defensa, non? Están os dous traballando moi ben aí atrás, non teñen tanta sorte ningún dos dous tampouco diante. E o 3 contra 1 que tiña fácil agora o Ensino, tampouco o convertiron. Tanteo baixo, moitos erros. Tampouco Claudia Soriano na acción. Estamos vendo un poquinho de correcalles, non? Aquí o correrrúas. Sí, estes partidos de tolemia que os adestradores non lles gusta nada. No. De feito, Lino xa vai a introducir dous cambios, non? Están xa na lista dos banquillos Jenna Allen e Jessica Fekir. Curta, Patricia Soler e agora Dimitrijevic. Nova perda. Vai ser con cambios como traten os dous adestradores polo de agora, de tratar de que o partido volva a senda dos non erros. Tempo morto, dous cambios por bando, bueno, seguramente buscando un poquinho máis de pausa, non? No xogo ofensivo. Pois estamos na Copa Galicia final. Durán Maquinaria, Baxi Ferrol 2, Durán Maquinaria Ensino 7. Cada xornada, un grupo de árbitros veñen gratis aos nosos partidos ACB. Queres ver connosco? O baloncesto galego necesita árbitros e oficiais. Imos. O baloncesto galego merece ter mulleres árbitras. Ti podes ser unha delas. Se árbitro en Galicia, somos parte del baloncesto. En Galicia, en España, en Italia, en Europa, en el mundo. Os árbitros tamén son deportistas, e sen eles non hai baloncesto. Ti tamén podes ser. Yo empecé arbitrando muy joven. Hoy lo hago en ACB y en Europa. Inténtalo tú tamén. Eu son árbitra galega. Eu tamén, e queremos ser máis. Xa temos en marcha os nosos cursos de oficial de mesa e árbitro de baloncesto. Texto de información en cegaba.com e nos remate deste vídeo. Arbitraxe e baloncesto. Pois temos que comentar que vemos con ropa de adestramento únicamente, non vai xogar neste partido Lidia Yomi, con lo cual o Benres afrontáronse en Martiáñez e hoxe en Yomi a gran final. Sí, esperemos que solamente sexa por precaución, porque a baixa de Lidia, como dicíamos, pues é unha baixa moi importante, non? Para ese xogo interior do Ensino. No Baxi tamén entrou agora mesmo na pista Ángela Matais tras o tempo morto que solicitara Lino López. Balón para o Durán Maquinaria Ensino, Alba Prieto, esquina para outra xogadora que entrou no tempo morto, Lorena Segura, a valenciana. Rebote para Fekir. Xoga xa o Baxi Ferrol, a piques de roubar Alba Prieto, balón o chan. Finalmente recupera o Baxi, lanza Claudia Soriano de 3, non. Rebote para o Ensino. Paula Ginzo con Olaeta de 3, tampouco. Non o dubidan, ningún dos dous equipos en tirar de 3, sinta que non se saudía, polo menos a mañá, de momento de puntería en ningún deles. Un só lanzamento convertido de 3 puntos, o de Alba Prieto, dai uns minutos. Interior para Jenna Allen, falta persoal, inferior en corpo Laura Aliaga, con moitas dificultades para este doble enfrentamento con dúas pivots, como está xogando agora Ferrol, Allen e Soler. Aí Jenna Allen ten ventaxa, podería explotar esa opción de ataque. Unha grandísima xogadora, moi polivalente, con bo lanzamento exterior, tamén moi difícil de defender. O lanzamento de Matais, fixo rebote Paula Ginzo, un máis, está poñéndose as botas Ose Aurensana con os rebotes. Alba Prieto bloquea a Ginzo, invirte para Aliaga de 3, tampouco.
rebote para Soler, ela mesma sube o contraataque, ten a Fekir a dereita. Finalmente, outro roubo de balón, esta vez foi Olaeta. Moitas moi atenta perdas. Ana a ese roubo de balón, moi atenta a facer a xuda como norma no ensino, un 2 para 1 case sempre en defensa cando se pecha o balón. Paula Ginzo asistiu ben a Laura Aliaga, que levou un golpe na faciana, contraataque do Ferrol, canasta de Claudia Soriano. En outro lado da pista temos a Laura Aliaga, que levou un pequeno golpe na faciana. Sí. Nada con complicacións, o susto do momento, pequeno aturdimento. Vai ser cambiada porque xusto no ollo. Ademais, xa levaba xogados os 8 minutos, case que a rotación natural xa... De momento parece que non, que pode aguantar. Aguanta na pista. É brava, Lorena. A xogadora valenciana que xogara tamén no Marisco Santón Cortegada. Balón para o Durán Maquinaria Ensino. Interior, Ginzo recibiu a axuda de Claudia Soriano, pero esa axuda foi indicada como falta persoal polos colexiados. Árbitro Jacobo Rial antes cometía un erro, porque o outro árbitro é Paula Lema e Guillermo Ríos, non eran Laura Piñeiro e Iván Escariz, como eu citei. Desculpen cos señores colexiados galegos, porque o arbitraxe galego tamén ten moito nivel, como o propio baloncesto galego do que estamos a disfrutar na mañanciña de hoxe aquí en Ferrol. Balón para o Baxi, Fekir de 3, triple de Jessica Fekir, especialista, empata o partido a 7. A canadiense nacida en Haití, unha especialista no lanzamento de 3 puntos, demostrou que ten moitos puntos nesa man. Ataca o Ensino, penetra canasta Blanca Millán, non, rebote para Allen, falta persoal, a falta persoal da desesperación sempre. Esas faltas da frustración, non? De cando non te eches aí en ataque, intentas, axudar en defensa, pero acabas errando 2 veces, non? Imos centrar no último minuto do primeiro cuarto nesta gran final da Copa Galicia, 7-7, tanteo baixo polo de agora no pabillón municipal de Amalata. Balón para Gina Allen, xoga con Marian Calin, que tamén incorporouse a pista por primeira vez no partido. Xoga con Fekir, balón para Soriano no outro lado da pista, remata, agótase o tempo de posesión, ten que lanzar Allen, o fai e dentro. 2 puntos para Gina Allen, o parcial xa é de 7-0, talo tempo morto solicitado por Lino López. Olaeta non, pero capturan eles mesmos o rebote, elas mesmas, curta Claudia Soriano, falla, errou esa bandexa fácil, chegou cansada a ese Claudia está facendo un gran traballo en defensa, está intentando cortar todas as liñas de pase, está moi atenta, axudando no lado débil as súas compañeiras. Unha pena, no? Que non tivese fruto ese traballo coa canasta. E sobre a bocina do final do primeiro cuarto, Paula Ginzo Rou. Ímonos a unha pequeniña pausa na gran final da Copa Galicia. Baxi Ferrol 9, Durán Maquinaria Ensino 7. ¡Otro Filistín!
Es el destino. Es Ferrol. Continuamos na Copa Galicia de baloncesto feminino na cidade de Ferrol. 9-7 polo de agora vence o conxunto locatario, o Baxi Ferrol. Incorpora esa pista, vai poñer o balón en movimento Marta Gómez, a cántabra, xogadora do equipo de La Paz, da comunidade de Cántabra. Unha xogadora que tamén pode asobar no triple, non? Con 44% a pasada temporada. A tempada pasada en Recoleta está Mora e Rose. Jessica Fekir non tocou sequera o aro, o lanzamento da xogadora canadiana, xogadora Cotonou, porque conta cun pasaporte tamén de Haití, o que lle facilita moito as cousas, porque xa non é unha xogadora extracomunitaria. Sí, por esa limitación que hai na liga. Blanca Millán, diante de la Fekir, precisamente, por un lado, por outro, finalmente polo lado dereito do seu ataque. Balón para Ginzo de 2, canastra de Paula Ginzo, pon as táboas no taboleiro. 4 puntos a para Paula Ginzo. Fekir conecta con Jenna Allen. Non mirou o corte de Fekir. Balón para Marta Gómez do outro lado do ataque. Fekir de novo, 1 contra 1. Intenta forzar a xogada e canastra cando remataba o ataque de Jessica Fekir, que xa está con 5 puntos no taboleiro de marcas. Pisou a liña Lorena Segura, a valenciana. Tamén vemos nas filas de Durán Maquinaria Ensino que xogou, entrou na pista a xogadora junior Lucía Sotelo, si, xa outro día tivo minutos e amosou, non? Que unha xogadora con moita proyección, como casi todas as xovenes xogadoras do Ensino. Precisamente falta de Lucía Sotelo, chegou tarde ante a finta de lanzamento que fixo Jenna Allen, sucumbiu a esa trampiña que lle puso a xogadora estadounidense. E primeira falta personal de Lucía Sotelo. Xoga Sakalin con Fekir para outro lado con Marta Gómez, interior agora para Kalin, mete moi ben a mao Paula Ginzo. 5 segundos tan solo no reloxo de posesión. Veremos se nesta xogada de liña de fondo o Durán Máquina, o los Baxi Ferrol, perdón, mostra xa esta que a táctica de equipo xa ten esas pequenas xogadiñas tan importantes de pizarra. Debería, non? A unha semana vista do inicio da Liga deberían. Porque lembremos que a Liga Challenge comeza o próximo fin de semana. Curto lanzamento de Kalin, o balón baixe pola liña de fondo. 2,4 segundos. Veremos se repiten xogadas, se plantexan alguna alternativa. Liña de 4, agora que recibe, intentaba facelo Allen, recibe Kalin de novo, o balón chegou para Marta Gómez, conseguiu lanzar a canasta, pero sen acertou en a contraataque, o pase longo de Blanca Millán para Paula Ginzo, poise pola liña de fondo, outra perda. Está buscando correr o Ensino, pero non sempre con tino, non? Son xa 5 as perdas que acumula con esta sexta. Son moitas que tais para o inicio do partido. Fekir xoga con Allen, interior, fantástico pase de Allen para Fekir, boa combinación entre as dúas. Jessica Fekir se está destapando como a máxima anotadora do partido, xa leva 7. É unha xogadora moi móvil, unha xogadora con moita agilidade e que fai moito perigo, non? De fora dentro. Canastra de Blanca Millán, concede 2+1 Paula Lema. Un tiro libre do que disporá a xogadora santiaguesa. Volve a pista Alba Prieto, retírase Ana Olaeta. Imos ver moito a Blanca no tiro libre, nen? Unha xogadora que provoca moitas faltas con esas penetracións. Que está de volta a Galicia, igual que Paula Ginzo, esa operación retorno con Esther Castelo tamén ata 3 xogadoras
galegas de volta ás filas de Durán Maquinaria Ensino. Falta persoal na presión, xogadora 98 de Lucía Sotelo, que sale a dúas. Sí, Lucía, bueno, meter as mans, estaba facendo o traballo, pero, bueno, dase de agresividade. Ataque para o Baxi Ferrol, que manda no partido. 13-11, balón para Ángela Mataix. Xoga con Marta Gómez. Diana Allen invertiu ao lado do ataque da Ferrol. Bon pase de Mataix para Kalin, que consigue con moitas dificultades, fabricarse o lanzamento. Quedou curta nese gancho de esquerdas e a ex xogadora do Benvibre que errou o lanzamento. Novo ataque para Durán Maquinaria Ensino. Estaba pedindo Lino ás súas xogadoras que fixesen a presión desde a liña de fondo para, bueno, dificultar o movimento de balón do Ensino. Alba Prieto invirte para Blanca Millán. Nova penetración a canastra da santiaguesa. Rebote para Fequier, a piques de perder. Pola presión do Ensino conseguiu salvar os mobles a xogadora canadiana. O balón foise pola liña de banda. Trocos no Ensino, retirase entre un forte aplauso do público, porque hoxe tamén hai unha boa presenza de parroquianos de Lugo aquí na pista departamental de Amalata. Queren volver a ter o trono da baloncesto galego, o propio Durán Maquinaria Ensino e a súa propia afección. Hai gañas de ver en directo as propostas, non, de cara a este ano. Eu creo que son dúas propostas nos dous equipos moi ilusionantes, por moitas caras novas, moitas nacionais. Por exemplo, no caso de Ensino todas teñen esta etiqueta de internacionais tamén con España. Moitas xogadoras retornadas e moitas gañas de ver baloncesto. Irene Garío intentou con esa valiente penetración a canastra, non, pero capturou o seu rebote. Na segunda tampouco. Novo ataque xa do Ensino. Xoga Alba Prieto con Lorena Segura. Volta o balón para Prieto. Bloqueo de Paula Ginzo. 2 contra 1 da defensa do Ferrol. Falta persoal na axuda de Marta Gómez. Deixou o seu par para acudir á defensa de Paula Ginzo. Elevou a falta persoal. Trocos de novo. O tempo morto finalmente solicitado na pista. Estamos prácticamente no ecuador do segundo cuarto da gran final da Copa Galicia. Baxi Ferrol 13, Durán Maquinaria Ensino 11. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo. Porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete. 13-11 no pabillón de Amarata. Polo de agora dominan as defensas. Sí, está me gustando moito a posta en escena en defensa do Baxi Ferrol. Están traballando todo o equipo, están facendo unha defensa de cambios que está dando resultados e que está maniatando moito ese xogo que vimos o venres de fluido e máis directo que tiña o Ensino, non? Está lle costando moito esta vez. Por ao balón en xogo Lorena Segura. Mirou os cortes, non o veu claro. Finalmente o balón para a esquina para Aliaga, para Prieto, perdón. Paula Ginzo invirte, Blanca Millán. Balón para a dereita agora para Lorena Segura con moitas dificultades o Durán Maquinaria Ensino neste ataque. Agosgotábase e o canastón de Paula Ginzo que pon as táboas de novo no marcador. Son 6 puntos para Paula Ginzo, que está un pouco tamén dando a batuta ante Fequier no aspecto anotador. Paula cumple a súa sexta temporada na máxima categoría. É unha xogadora que ten que liderar un proxecto moi xoven, quizáis as xogadoras non con tanta experiencia.
nestes momentos, cando parece que as cousas non san, asume, non? Está pedindo moito balón. Falta persoal de Irene Gari no Baxi Ferrol. E porá un balón en movimento xa o Durán Maquinaria Ensino nesta gran final, 34ª edición da Copa Galicia Feminina de Baloncesto. Quen heredará o trono do Baxi Ferrol? Será o propio Baxi Ferrol? Logrará o Durán Maquinaria Ensino? O saberemos dentro de 1 hora e media, máis ou menos, hora e cuarto. Estamos no segundo cuarto, lanza Alba Prieto de 3, menudo triple cunha defensora diante da sevillana de Alba Prieto, que sae o seu segundo triple no partido. Sí, que custa mover o balón, vi unha saída aí, un pequeno anaco de espacio Prieto para lanzar, e bueno, conseguiu esta vez sí ter acerto. Segunda oportunidade para o Baxi. Os dous equipos sempre están comenzando a dar segundas oportunidades de lanzamento, e canasta de Kalin que rompe tamén a racha negativa para o seu equipo. Había encaixara un 7-0. A segunda Ginzo tampouco. E balón finalmente para Mataix, que xa marca xogada. Xoga con Kalin, de novo Mataix, recibe o bloqueo de Kalin. Cambia ao lado do xogo, recibe Irene Gari de 3, non, curta. Balón para Millán, no rebote. Esa marca Alba Prieto, xogando agora mesmo de porque Esther Castedo está descansando uns minutiños. Blanca Millán sae do bloqueo, recibe Ginzo, xoga Aliaga de 3, e outro triple de Laura Aliaga. Fenomenal a xogadora da Comunidade Valenciana. Falta persoal agora de Alba Prieto nas filas de Durán Maquinaria Ensino. Terceira de equipo, os dous equipos en 3 faltas. Abriu a lata aí no triple o Ensino, vaille facer falta porque a defensa do Baxi está moi ben pechado na pintura. Bueno, se consigue meter esos triples, seguro que vai facer que se abran as defensas e que teña máis opción de penetración. Houbo trocos na pista, voltou Esther Castedo na dirección, houbo tamén trocos no Baxi Ferrol, vemos as dúas argentinas, e a Claudia Soriano, perdón. Gari con boquete interior para Kalin, 1 contra 1, Kalin non, rebote para Paula Ginzo, outro rebote máis para Ourensana, xoga Laura Aliaga con Alba Prieto, bloquea a Ginzo, curta no balón, boquete, a piques de roubar o Baxi Ferrol, consigue finalmente, contraataque, o ten Irene Gari dentro. Irene Gari, a capitana deste ano nas filas de Ferrol, pon recurta distancias, 17-19. A piques de roubar de novo Baxi, e Claudia Soriano, vai dar tempo a Esther Castedo a interrumpir un pouquiño na segunda. Soriano sí, desta vez sí, empata o partido, e o segundo novo de Claudia Soriano, que vemos así. Non está cómodo Ensino, nin na circulación de balón, nin na dirección, non? Esa defensa agresiva do Baxi está a complicar moito os seus ataques. Perde o Durán Maquinaria Ensino balón, e finalmente sinalizan falta persoal de ataque de Gari. Considerou o colexiado que Blanca Millán estaba cos dous pés na pista. Na repetición mirábamos que estaba chegando. Falta moi dubidosa e moi protestada polo público. Sí, moi protestada, unha xogada dubidosa, pero bueno, aquí mandan os árbitros e son os que deciden. Nos contamos sempre coa facilidade da repetición, de ver na xogada repetida. Recordemos, tamén lembremos a magnífico traballo de RS Provídeo na retransmisión deste partido. Canastra de Paula Ginzo, volte a poñer de novo por diante o seu equipo, 8 puntos xa para Ginzo. Recupera a piques de irse pola liña de banda, recupera un Mungo, presiona Castedo a Claudia Soriano, lle pedía que a última xogadora fora a Ferrolana, pero os colexiados indicaron
que o balón vai ser a liña de banda, sacará o Baxi Ferrol, 1:36 para que chegue o descanso, todo por decidir na Malata. Claudio Soriano lanza de 3, veía que se esgotaba o reloxo de posesión, Paula Ginzo deixa sair lentamente o balón, corresponderá o Durán Maquinaria Ensino. Vemos de novo a presión do Baxi dende a saída do balón. Esther Castedo no mando das operacións do conxunto lucense. Mao a mao con Prieto. O balón chegaba a Millán, que o perde. Nova recuperación do Baxi Ferrol. Boquete xoga no outro lado con Mungo, co súa compatriota, as dúas argentinas. Patricia Soler mira moi ben o corte de Soriano. Boquete de 3, non, vaise alto o rebote. Nova acción de xogo de Baxi, tampouco na segunda. Moito desacerto nos lanzamentos dos dous equipos, e agora mismo concedendo segundas opcións de xogo que non o ya damos na primeira metade. Sí, quizáis agora mesmo están precipitándose un pouco nas súas decisións en ataque. Están, bueno, non traballando tanto igual na pintura, están movendo máis polo exterior. Creo que igual é un momento máis de pausa, non? Penúltimo ataque do primeira metade. Boquete asiste moi ben a Soler, que se vai ese balón, non tocou aro, sobre a bocina, tampouco. 8 segundos, terá que facer un tiro rápido o Durán Maquinaria Ensino. O ten Esther Castedo, vai xogar con Blanca Millán de 3, difícil, non tocou. Moi forzado. Non tocou aro sequera. E bon, miramos un partido bastante distinto aos das semifinais, Cristina. Moita defensa e moitos erros nas propia circulación do balón. Sí, naquel partido pois sabemos que os tanteos pois nos dois casos foron case as 90 puntos. Eu creo que no día de hoxe estamos vendo máis traballo defensivo, moita agresividade nos dous, máis quizáis no parte do Baxi Ferrol, que está a traballar moi ben, está moi solidario nesas axudas, nos 2-1, están complicando moito as accións ofensivas dun Ensino que non se está a encontrar cómodo en ningún momento. Pois tempo de lecer aquí no pabillón de Amarata na gran final da Copa Galicia de baloncesto feminino. Lembremos o resultado, o descanso: Baxi Ferrol 19, Durán Maquinaria Ensino 21. Voltamos en breves minutos. ¡Otro Filistín! Es el destino. Es Ferrol. Cada xornada, un grupo de árbitros veñen gratis aos nosos partidos a CB. Queres ver connosco? O baloncesto galego necesita árbitros e oficiais. Imos!
O baloncesto galego merece ter mulleres árbitras, ti podes ser unha delas. Se árbitro en Galicia, somos parte del baloncesto. En Galicia, en España, en Italia, en Europa, en el mundo. Os árbitros tamén son deportistas, e sen eles non hai baloncesto. Ti tamén podes ser. Yo empecé arbitrando muy joven. Hoy lo hago en ACB y en Europa. Inténtalo tú también. Eu son árbitra galega. Eu tamén, e queremos ser máis. Xa temos en marcha os nosos cursos de oficial de mesa e árbitro de baloncesto. Tes toda a información en cegaba.com e nos remate deste vídeo. Arbitraxe e baloncesto. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. Todos tenemos un motivo para seguir caminando. Camina a Galicia. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete. Otro Filipín.
Es el destino. Es Ferrol. Cada xornada, un grupo de árbitros veñen gratis aos nosos partidos a CB. Queres ver connosco? O baloncesto galego necesita árbitros e oficiais. Imos. O baloncesto galego merece ter mulleres árbitras. Ti podes ser unha delas. Se árbitro en Galicia, somos parte del baloncesto. En Galicia, en España, en Italia, en Europa, en el mundo. Os árbitros tamén son deportistas, e sen eles non hai baloncesto. Ti tamén podes ser. Yo empecé arbitrando muy joven. Hoy lo hago en ACB y en Europa. Inténtalo tú también. Eu son árbitra galega. Eu tamén, e queremos ser máis. Xa temos en marcha os nosos cursos de oficial de mesa e árbitro de baloncesto. Tes toda a información en cegaba.com e nos remate deste vídeo. Arbitraxe e baloncesto. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. Todos tenemos un motivo para seguir caminando. Camina a Galicia. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete. Cada xornada, un grupo de árbitros veñen gratis aos nosos partidos a CB. Queres ver connosco? O baloncesto galego necesita árbitros e oficiais. Imos. O baloncesto galego merece ter mulleres árbitras. Ti podes ser unha delas. Se árbitro en Galicia, somos parte del baloncesto. En Galicia, en España, en Italia, en Europa, en el mundo. Os árbitros tamén son deportistas, e sen eles non hai baloncesto. Ti tamén podes ser. Yo empecé arbitrando muy joven. Hoy lo hago en ACB y en Europa. Inténtalo tú también. Eu son árbitra galega. Eu tamén, e queremos ser máis. Xa temos en marcha os nosos cursos de oficial de mesa e árbitro de baloncesto. Tes toda a información en cegaba.com e nos remate deste vídeo. Arbitraxe e baloncesto. Estamos de volta na gran final da Copa Galicia de baloncesto feminino que se está disputando ao longo deste fin de semana último de setembro
na cidade de Ferrol, no pabillón da Malata, organizado polo clube local o Uniferrol e o Concello de Ferrol en colabora coa Federación Galega de Baloncesto. No descanso, Baxi Ferrol 19, Durán Maquinaria Ensino 21. Miramos as estadísticas, vemos datos moi chamativos, Cristina. Sí, chama a atención segundo 16 en triplas para o Baxi, non tivo moito acerto nestas accións, esas 75. Tampouco teña moito máis o Durán Maquinaria Ensino con un 3 de 11. Vemos tamén as perdas, non? Estálle costando moito, como dicíamos, o Ensino ter a fluidez en ataque de outros días, esa rapidez, ese contraataque que seño da casa. Levas a 11 perdas, non? Son dous datos moi significativos e que din moito do que está a pasar nos dos primeiros cuartos. No aspecto individual está a destacarse sen ningún tipo de dúbidas Paula Ginzo nas filas do Durán Maquinaria Ensino. Xa suma 8 puntos e 8 rebotes a la pivot Ourensán, que tendo en conta que hoxe non xoga Lidia Yomi, está tendo que xogar moitos minutos no 5, e ao final María Martínez, que sí que viramos facer a rolda de quencemento, non fixo todavía presencia no partido. Nas filas de Baxi Ferrol contamos con 7 puntos de máxima anotadora de Jessica Fekir, 7 puntos, 3 rebotes para a canadiana. Pois vimos ver, Cristina, se esta segunda metade os dous equipos cortan ese fluxo de rebote ofensivo, non conceder tanto rebote, disminuir as perdas. E hai que saber se físicamente aguanta o Baxi Ferrol esa capacidade en defensa, esa agresividade que está a ter xa dende a liña de fondo, dende os saques. Está moi atento Lino mandando as súas xogadoras esa asfixia sobre o ataque do Ensino. Sabe moi ben cal é o punto forte do equipo de Antonio Pernas. Creo que está a traballar moi ben, o Baxi nesta faceta do xogo. E veremos tamén se o Durán Maquinaria Ensino aguanta o esforzo físico, porque mirando o reparto dos minutos, Paula Ginzo leva un 20 de 20, non descansou apenas ni un só segundiño no banco. Xa tivo que tirar dunha xogadora junior, porque está xogando pois con 7 xogadoras profesionais únicamente o conxunto lucense, pero aínda así está dominando temporalmente, provisionalmente no marcador. Porque hai moita calidade, cando hai calidade ao final tamén sai a luz. Por 19-21 xa arranca o terceiro cuarto da gran final da Copa Galicia. Balón para Durán Maquinaria Ensino. Xoga Alba Prieto con Laura Liaga, interior para Ginzo, non, boa defensa de Jenna Allen, que fixo todo o posible para que a Ourensán non fixera un lanzamento claro. Cambios en defensa e Ensino para facer os cortes. Balón para Ferrol, Dimitrijevic agotando o ataque, os segundos do ataque. Jenna Allen para Fekir, se empotra con defensa con Alba Prieto, que levou un bo golpe no cóbado. Entrou con forza, sí. Fekir e deulle un golpe. Mirábamos na penetración que xa finalizaba o tempo de posesión, non tiña opcións outras que entrar a canastra, xa non tiña tampouco extrapás no lado dereito do ataque. A propia xogadora lucense que está a recuperarse Alba Prieto dese golpe nas costas, entre as costas e o peito, que levou a xogadora sevillana, que xa está preparada, xa ten unha sonrisa nos beizos. Como no caso de antes de Laura, que tamén levou outro golpe na faciana, parece que non ten problemas, é mellor, porque Antonio Pernas creo que se esgotou as baixas para hoxe. O sorriso nos beizos é a mellor sinal de que a xogadora está recuperada para a práctica do deporte. Pase de Alba Prieto con Esther Castedo, remonta a línea de fondo, cuidadouse curta no lanzamento. 2 contra 1 na defensa do Ensino, consigue sair ben o Ferrol. Balón para a esquina para Fekir de 3, triple de Fekir, que continúa liderando o seu equipo. Xa son 10 puntos. Moi pobre porcentaxe de tiro de 2 puntos para o Ensino, apenas non chega ao 30%.
Está Paula focalizando o balón, pero nin sequera tampouco nas súas compañeras nas penetracións está conseguindo ter acerto. O segundo triple da mañá para o Ensino, para o Baxi Ferrol. Ovación do público, seu equipo polo esforzo defensivo que fixo nesta xogada. Invirte Quinzo para Alba Prieto de 3, non, rebote para Jenna Allen. Esa manda xogada Dimitrijevic. Se intercambian posicións, Allen e Fekir, recibe Kalin, xoga con Jessica. Balón para Dimitrijevic, invirte Kalin de 3, posicións estranas para ela. Rebote fácil para Blanca Millán, contraataque do Ensino. Alba Prieto opta por deterse. Bo balance do Baxi Ferrol que obrigou a deter o Ensino a ese contraataque. Aliaga con Prieto. De novo entras en los derradeiros segundos da posesión. Entra Aliaga por dentro. Non. Boa defensa do Baxi Ferrol. Fixeron aí un 2 contra 1 na xuda. Está buscando moito penetración o Ensino, tanto na primeira parte con Blanca Millán como agora mesmo acabamos de ver con Laura Aliaga, pero está pechando moi ben esas opcións o Baxi Ferrol. Está se encontrando cun muro aí as exteriores do Ensino. Dimitrijevic xoga con Claudio Soriano, indica a Jenna Allen que se mova. Finalmente Jessica Fekir quería conectar con Allen, non pudo ser. Ataque rápido do Ensino, Blanca Millán de 2 dentro. Canastra da santiaguesa, volta a por diante o Durán Maquinaria Ensino. Estamos agora nese momento en que se pon un por diante, se pon outro. Co triple de Claudia Soriano. Segundo triple no cuarto, no parcial para Ferrol. Contraataque rápido de Durán Maquinaria Ensino. Esta vez non puido anotar Alba Prieto. Un poquinho de pausa, non, porque Blanca Millán a que roubou e a que finalizou e pon de novo as táboas no marcador. Outra perda na subida do balón de Ferrol. Sí, ese é o traballo que lle gusta, o xogo que lle gusta a Ensino, non? Ese, como estamos a ver agora mesmo tamén a Esther facendo a presión. Agora sí tivo fortuna no lanzamento. E outra triple de Jessica Fekir. A terceira triple no cuarto, segunda individual da xogadora canadiense que hoxe está moi dulce no lanzamento. Triple de Prieto non, rebote Kalin, consigue salvar. Balón para Dimitrijevic que sube a cana a xogada. Falta persoal de Blanca Millán. Un Baxi Ferrol recuperado no triple, Cristina. Sí, antes falamos, non, que acababa os dos primeiros cuartos con un pobre 1 de 16, un 6% nese lanzamento desde o 6.75, pois a leva agora un 3, non, de 4. Unha gran resposta, non, neste inicio de segunda metade. Balón para Jenna Allen, xoga con Kalin, mira os cortes debaixo do aro. Finalmente circula o balón pola esquerda do ataque de Ferrol. Poderoso rebote de Fekir na primeira acción, non consigue anotar, pero dispara de novo aos 14 segundos de posesión o conxunto ferrolano. Balón para Claudia Soriano, penetra canasta, non, rebote, desta vez si consigue Durán Maquinaria Ensino salvar os mobles na xogada, porque outra acción de rebote ofensivo que veríamos a Antonio Pernas bastante enfadado, xa. Sí, estamos vendo un gran emparellamento entre Aliaga e Jenna Allen. Canastra de Paula Quinzo. Continúa tamén dando seu propio recital ofensivo a Ourensana. Remonta a línea de fondo Dimitrijevic. Abre e marca de novo xogada, máis tranquilidade. 10 segundos no reloxo de posesión. Dimitrijevic de 3. Triple de Dimitrijevic. Cuarto triple no parcial. E o que son as cousas, como o acerto pode ser tan distinto nunha primeira metade respecto a esta fase do partido. É moi valente todo Baxi Ferrol nesos lanzamentos, como se borrasen o que pasou na primeira metade.
están vendo por aí que está a facer dano ao seu rival e está aproveitando. 4 conversións desde máis alado, 6,75 das ferrolanas. Balón para Laura Aliaga de 3 tamén. Non. Rebote que se vai pola liña de banda. Balón corresponderá a Baxi Ferrol. Trocos no Durán Maquinaria Ensino. Volta a pista Lorena Segura. Retírase Alba Prieto. Minutos de tempo de pausa para Sevillana. Sí, está Lorena Segura, unha campeona de Supercopa de Liga Feminina Endesa, Supercopa de Europa, unha xogadora tamén con moita experiencia. Canastra de Claudia Soriano, moi boa asistencia de Jenna Allen. Escápase o Baxi Ferrol, primeira distancia notable, 6 puntos arriba. Roba de novo Baxi. Claudia Soriano de 3. Triple de Claudia Soriano. Quinto triple no parcial. Rompe o partido o Baxi Ferrol. Baxi Ferrol 36, Durán Maquinaria Ensino 27, tempo morto pedido por Antonio Pernas. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. Todos tenemos un motivo para seguir caminando. Camina a Galicia. Estamos de volta no pabillón da Malata, gran final da Copa Galicia Baloncesto, edición do ano 2022. Buscando herdeiro o Baxi Ferrol, buscando renovar tamén o propio Baxi o seu título. Laura Aliaga xoga con Ane Olaeta, Blanca Millán, Lorena Segura, balón para Ensino, meteu a mao a defensa ferrolana. Restarán 11 segundos no reloxo de posesión. Ten o balón xa Blanca Millán interior, virou moi ben o corte de Lorena Segura. Ginzo a primeira, Ginzo a segunda, canastra para Paula Ginzo. Apoiándose agora moi ben o taboleiro, Paula, para confirmar esa boa acción de rebote. Rouba de novo Paula Ginzo. Canastra da Ourensana, que se está destapando, pois xa leva 14 puntos. A xogadora nada en Ourense. Está por primeira vez xoga no Durán Maquinaria Ensino. Fekir de 2, saíuse. Rebote do Laeta. Contraataque do Ensino. Boa reacción do conxunto lucense despois do tempo morto. Lorena Segura de 3, non. Rebote de Ferrol. Le pide voltas o adestrador Alino López a Dimitrijevic. Marca xogada. Corta Allen, non a vean. Dimitrijevic penetra canasta, topouse con Alaeta, ten que sacar fora o balón. Claudia Soriano, diante dela Lorena Segura. Remonta a liña de fondo, falta persoal na defensa de Lorena Segura. Non chegaba coas pernas, meteu as mans e de aí a falta. Hai triple cambio nas filas do Baxi, volven Soler, volve Mataix, volve Boquete, vanse Kalin, vanse Fekir, vaise Dimitrijevic. 2 minutos destas xogadoras na pista. Fekir con cada seus triples, liderando ofensivamente o conxunto ferrolano. Balón para Soriano, interior, xoga con Allen, diante de Aliaga. Soler dende fora, canastra de Patricia Soler, da malagueña. Pon o punto 38 xa no marcador para o Baxi Ferrol. Quedou liberada pola axuda 2-1 para
para o interior, quedou liberada, de aí a fácil tiro. Contraataque de Baxi, roubou Ángela Matais, ten que deterse, ordena a xogada Soriano, Soler dubidou e consigue sacar a falta persoal de tiro. Falta persoal nas filas do Durán Maquinaria Ensino. Dispara de 2 tiros libres Patricia Soler, segundo de pausa no partido despois destes contraataques. Patricia Soler, outra campeona de Europa Sub-20, son moitas as xogadoras que temos agora na pista que acumulan medallas coas categorías inferiores da selección española. Estivo xogando en Baracaldo unhas temporadas. Anotou o primeiro, errou o segundo, rebote ofensivo de Ferrol. Nova oportunidade de facer as distancias máis longas no partido. E indica Paula Lema, colexiado do partido, falta persoal, uso de mans da defensa do Ensino. Novo troco, volta a pista Marta Gómez, retírase Claudia Soriano, perdón. Máis minutos, máis reparto de esforzos no Baxi Ferrol, que ten, como facíamos, un banquillo moi longo. Si quere manter a intensidade tanto en defensa como a frescura en ataque de Lino, de aí a tantos cambios. Era moi boa acción de Patricia Soler, reclama que nese tapón houbo o balón pertencería a Ferrol, pero os colexiados digo o contrario, que saque Ensino. Entramos nos 2 últimos minutos do terceiro parcial en Amalata, gran final da Copa Galicia, vence por 8 o Baxi Ferrol, trata de reducir distancias o Durán Maquinaria Ensino, falta persoal. Non acaba de atopar o Ensino a liña directa ao aro, está moi ben defendido, gusta a circulación de balón que vimos noutros partidos. É complicado, non? Cando o rival de enfrente está a traballar tan ben. Balón para Ensino, xoga Alba Pietro, frente a canastra, non, para fora para Aliaga de 3, tampouco, rebote largo para Matais, contraataque, a pide Jenna Allen, Matais é a mesma, corbata que fai o balón sobre o aro, a pelota non quiso entrar, xoga Boquete con Allen de 3, triple de Allen, sexto triple no cuarto para o Baxi, que rompa e racha a liña psicolóxica dos 10 puntos e vence por 11. Moi importante este tipo de aportacións de Jenna Allen para o equipo, unha xogadora que vai ser capital para as aspiracións do Baxi Ferrol de ascender. Unha xogadora comprometida 100% con este clube. Novo roubo de balón de Baxi Ferrol. Xa xogan ataque Boquete de 3. Triple de Boquete. Séptimo triple no cuarto. Vaya efectividade a de conxunto ferrolano que sacou. Destapou o tarro das esencias neste parcial con 7 triplas. Así vai ser moi difícil o Ensino que todo o contrario, non ten acerto desde esa liña, estáse ver por aí que a vía de agua non a pode parar. Marta Gómez non quería unirse á festa, a xogadora cántabra para poñer a guinda que sería o octavo triple posible do Baxi no cuarto. Retírase entre os aplausos do seu público numerado que está convidados en moito número aquí na pista da Malata. Jenna Allen, 11 segundos para que remate o terceiro cuarto. Olaeta diante dela Ángela Matais, falta persoal, non ten bandeira, aínda pode conceder unha máis o conxunto ferrolán. 4,8 segundos no reloxo de posesión. Veremos se consigue o Durán Maquinaria Ensino sacar algo de productividade a este pequeno lapso de tempo. Xoga con Blanca Millán, ela xoa, intenta xogar individual, leva o tapón
de Boquete e despois da boa xogada defensiva do Baxi nos imos ao final do terceiro cuarto con victoria momentánea das Ferrolans por 14 puntos de ventaxa. ¡Otro Filipín! Es el destino. Es Último envite desta final de Copa Galicia en o pabellón de Amalata por ao balón en xogo. Andrea Boquete para o Baxi Ferrol, que vence por 14 puntos de ventaxa nestes intres no partido. Balón para Mataix, bloquea Soler, sae do mesmo a defensa de Ensino. Boquete con Marta Gómez que recibe, planta os pés, rebote de Mataix, loita, indican os colexiados. Balón corresponderá ao Ensino. Veremos se as lucenses con unha rotación máis curta son capaces de recuperar estes 14 puntos de ventaxa. Teno complicado porque sen esa vantaxe que podía ter no xogo interior con tres baixas importantes na pintura, e sen que teña, bueno, pues eficacia no triple. Recordemos que no terceiro cuarto un 0 de 5 desde a liña 6.75 por un 7 de 10 da súa rival, pois é complicado, non, a remontada, pero teno que seguir intentando. Seguro que ten moita calidade na pista o equipo lucense. Imos ver se racheza definitivamente o Baxi Ferrol ou hai todavía partido. Primeiro dos tiros libres convertidos por Paula Ginzo. Segundo tamén, 45-33, recurta mínimamente as distancias o Durán Maquinaria Ensino, fai defensa de 2 contra 1 e consigue a piques de conseguir o roubo. Ese balón longo que o Basic tivo que facer para superar a defensa. Boquete busca un contra 1 individual, non, puntea o rebote Jenna Allen. Outro rebote máis para a estadounidense. Unha diferencia de rebotes tamén é moi importante a prol do Baxi Ferrol. Este rebote longo de novo para Ferrol. O capturou Irene Gari, capitán do Ferrol. Lanza de 3, Irene. Outro triple máis, o primeiro triple de Gari no partido. 48-33, máxima distancia para o Ferrol. 15 arriba, falta persoal de Marta Gómez. Boa circulación de balón de Durán Maquinaria Ensino, recibiu no interior Paula Ginzo e outra falta máis que saca a Ourensana. Sí, Paula está a facer un moi bo traballo de abaixo, está pedindo moi ben o balón, ten un gran movimento, unha gran calidade nos movimentos da pintura.
pero custalle sumar, e encima tamén pues, se erran os tiros libres, é complicado, non, a remontada do Ensino. 14-10 sumaba, 14 puntos, 10 rebotes sumaba a Ourensana ao final do terceiro cuarto. Non convertiu ningún dos dous, rebote para Ferrol, que xa está no lado ofensivo do ataque, buscando a ensanchar as distancias. Sin embargo, foi Ensino que cortou a piques de facer dobles a Neolaeta. Alba Prieto xoga con Alba Prieto de 3, tampouco, non é o día. Non consigue ver espacios, non consiguen as exteriores do Ensino atopar ese camiño de cara ao aro. Estamos vendo que a porcentaxe de tiro exterior é pobrísimo, non? Entón non lle dá esa capacidade de ver por onde poden vir as solucións. A piques de roubar a defensa ferrolana e Blanca Millán tampouco fíxose a corbata de novo. A pelota sobre o aro, non quiso entrar. Balón para Patricia Soler, curta a boquete, non a mira. Matais con Marta Gómez, circulación de balón, o balón chega a Matais, saído bloqueo Soler, sin embargo lanzou Matais de 2, non, rebote Marta Gómez tampouco. Finalmente o Durán Maquinaria Ensino, por mediación de Alba Prieto, se establece un novo ataque. Bon pase para Ginzo, se saen os tiros de Durán Maquinaria Ensino hoxe. Sí, ten que ser desilusionante para as xogadoras de Ensino ver que, bueno, as poucas opcións que están a ter de tiro cando teñen esa posibilidade que tampouco entran. E son tiros fáciles, non están sendo tiros complicados, pero non é o día. Cando non é o día, bueno, vai que seguir traballando. Soler con Paula Ginzo en defensa, rouba o Ensino, contraataque, eran 3 contra 2, non aproveitan. Alba Prieto mira o oco, 2+1. Agora sí. Para Alba Prieto, fintou o lanzamento, mirou o oco e dixo, pois para dentro. E sacou a falta persoal do Baxi Ferrol. Boa acción da sevillana. Meu pasillo Alba e non o dubidou, non? Como ten que ser. Xogadora internacional en categorías inferiores. Terceira temporada en Lugo, unha das poucas xogadoras que continúan da tempada pasada. Tiros libres. O primeiro, sí, convertiuse 2+1. Recurta un pouquín chosco as distancias o Durán Maquinaria Ensino. 48-36. Ángela Matais ben defendida por Alba Prieto, moi activa a sevillana en defensa. Jenna Allen non o ve claro, xoga con Fekir. 5 segundos no reloxo de posesión, remonta a línea de fondo Matais, aro pasado, canastón de Ángela Matais, deixando evidencia do todo o seu talento esta xogadora que o ano pasado acadou o ascenso a Liga Femenina Challenge con Ozono Global Jairis de Alcantarilla, Murcia. Balón para o Ferrol que curtou o ataque. Kalin, contraataque 3 contra 1. Remata Jenna Allen. Tras o pase de Andrea Boquete. En estes momentos rompeu o partido tal vez de novo o Baxi. Sí, ten que pedir a Antonio Pernas de tempo morto, chamar as súas xogadoras a orden, tamén darlles un poquillo de descanso que seguro que necesitan para estes últimos 5 minutos. Foi moi evidente por exemplo, este último contraataque no que o balón foi interceptado na primeira liña de ataque lucense. Foi un contraataque 3 contra 1 prácticamente sen oposición. Claro, cando hai cansancio costa correr para atrás, non é por gañas, senón porque há o cansancio acumulado. Recordemos as importantes baixas do Ensino, son xogadores moi xóvenes tamén as que ten para a rotación. Antonio Pernas está intentando que as súas xogadoras traballen ata o final, pero a veces, bueno, pues, non sempre a cabeza pode coas pernas. Lembremos ademais, Paula Ginzo leva 30 minutos, leva sen descanso, non descansou en ningún momento, porque o Durán Maquinaria Ensino hoxe non conta nin con Lidia Yomi, nin con María Martiáñez. Esa non falamos de Margarit Rountree,
que está en Estados Unidos. Sí, además vimos outro día tamén a importancia de Lidia no xogo deste Ensino, unha xogadora que aporta moitísimo rebote, pero que tamén aporta moitísimo o ataque pola súa mobilidade e a súa calidade no xogo do 1 para 1. Pois xa entramos, en breve atravesaremos o Ecuador do último cuarto aquí no pabillón de Amarata, final da Copa Galicia, pola do agora vence o Baxi Ferrol, o equipo locatario, o equipo organizador da mesma, ao Durán Maquinaria Ensino. Lorena Segura de 3, non. Un tiro liberado, un tiro moi cómodo, noutras circunstancias seguro que Lorena Segura o acertaría, pero non é o día. Boquete. Falta persoal, sinalizan os colexiados. E a primeira falta de equipo do Durán Maquinaria Ensino no cuarto. Repartindo esforzos tamén nas faltas. Porque, claro, con tan pouca rotación. Laura está a facer un bo traballo intentando parar a Allen, pero a diferencia física é importante. Boquete, invirte o balón para Fekir de 3, non, rebote la Aliaga. Non o dubidou, estaba con confianza, non o dubidou. Xogada habitual de Fekir. Cando planta os pés pode lanzar. Non mirou a Aliaga o pase que lle estaba facendo Alba Prieto no corte. Norma número 1 do baloncesto, mirar sempre o balón. Correctísimo. Dende pequenos. De pequenos. Os adestradores. Unha primeiras leccións que hai que aprender. Boquete interior, quería asistir a Kalin, escapouselle a pelota a xogadora ferrolana. Ataque xa para o Durán Maquinaria Ensino. Un pase complicado por unha xogadora tan alta. Cambio defensivo no Ferrol, buscou 2 contra 1, Boquete a sorpresa por un momento. Recibe Alba perdón, Blanca Millán. Diante de la Fekir. Boa defensa, levou un golpe. Falta personal finalmente de Fekir. Trocos no Durán Maquinaria Ensino. Está incómoda Blanca coa defensa de Fekir, estalle a marcar moi de preto, estalle impedindo as penetracións, está frustrada neste momento Blanca. Trocos na dirección dos dos equipos, volveron Castedo e volveu Dimitrijevic. Xoga Castedo con Segura, interior para Ginzo, desta sí. 2 puntos máis para Paula Ginzo. Xa está en 18, perdón, para os tiros libres. Jenna Allen. Apreta agora o público. Falta persoal de Aliaga na pelexa pola posición de baixo do aro con Kalin. Sinalizou a falta persoal os colexiados, segunda de equipo do Durán Maquinaria Ensino. Balón para Boquete con Fekir, diante dela Lorena Segura, boa actitud defensiva, cambios nas filas do Ensino. Quedou emparellada Boquete con Ginzo, a piques de Rolbar de novo. Esgotaba o lanzamento, Dimitrijevic de 3, non. Rebote de Boquete, que corran 14 segundos novos. Balón para Fekir, 1 contra 1, tocou Alba Lorena Segura, que se queixa que con ese pequeno manotazo fora falta persoal. Son moitas as segundas opcións que está a conceder o Ensino nese rebote de ataque. Noutros partidos vimos de facer unha zona, pero coa puntería que está a ter tamén o Baxi desde a liña de 3 tampouco está vendo Antonio Pornas como unha opción, non, para poder variar o que se está a ver na cancha. Falta personal nos bloqueos señalizados a Baxi, a unha xogadora ferrolana. Balón para o Ensino, polo tanto. Xa o ten Esther Castedo, que invirte para outro lado para unha Segura, consigue salvar Blanca Millán con Castedo, recibe Ginzo, invirte para Lorena Segura de 3, triple de Segura, recorta distancias Ensino, máis 11 para o conxunto ferrolano, a piques de roubar. Moi boa defensa. Ensino,
Castedo, xoga con Segura, extra pas. Pisou a liña Alba Prieto. Arriscou moito nesa defensa agresiva o Ensino, tivo fruto coa recuperación do balón, esa liña tan odiada por xogadores, moitos entrenadores, pois volveu castigar, non? A sube Dimitrijevic, outro roubo de balón a piques. 8 segundos por non pasar o campo da boa defensa do Durán Maquinaria Ensino, que está sacando forzas de onde non as ten. Sí, resístese, non, a ver o que está pasando no marcador. Considera que ainda cos 3 minutos que temos prácticamente en xogo todavía que pode, bueno, dar batalla nesta final. Ata o final intentará o Ensino. Blanca Millán sai do bloqueo, Paula Ginzo recibe para outro lado Lorena Segura. Rematábase a posesión e finalmente o balón foi curtado. Moi boa presión de Esther Castedo, que fixo que Dimitrijevic non recibise e o balón se fora pola liña de banda. Temos tempo morto na pista, restan 2:38 máis 11 para o Baxi Ferrol. Baloncesto no territorio galego, baloncesto na Federación Galega, final da Copa Galicia Baloncesto, 34ª edición, restan só 2:38 no marcador electrónico do pabillón de Amalata máis 11. Logrará remontar o Durán Maquinaria Ensino, logrará revalidar o seu título o Baxi Ferrol, pronto, moi pronto saberemos. Foi o Baxi Ferrol o tempo morto coas indicacións de Jenna Allen moi claras, pedindo calma as súas compañeiras, non? Saben que agora teñen a esa ventaxe, teñen que dominar elas o ritmo do xogo para poder, bueno, sentenciar a vitoria, que sería a segunda vitoria consecutiva, non, nesta Copa. Falta persoal nas filas do Baxi Ferrol, que está en bonus. Lorena Segura terá a ocasión de transformar 2 tiros libres para baixar tamén desa distancia psicolóxica dos 10 puntos e tratar de meterse no partido o conxunto lucense. Ainda hai tempo, no baloncesto estamos acostumados a ver remontadas, agora mesmo son 9 puntos, non? Defensa presionante de Durán Maquinaria Ensino, buscando as perdas de Ferrol, consiguen neste ataque chegar ben o mesmo o conxunto ferrolano. Dimitrijevic finta o lanzamento, Allen invirte para Boquete, esgotase a posesión, Fekir, pasos, indica Paula Lema, tal vez non decidiu tirar, en esa dúbida entrou a incerteza. Entramos nos 2 últimos minutos do partido. 2 contra 1 de novo da defensa do Ferrol, consigue polo menos alongar o tempo. Aliaga xoga con Ginzo, Paula Ginzo de novo, dentro, 52-45, puntiño a puntiño, coa presión, tratando de o Durán Maquinaria Ensino de recurtar, a piques de roubar, 8 segundos, pedindo, estiveron a piques de ser superados, e se saiu esa canastra de Blanca Millán. Aí estaba o partido. Eu creo que era unha acción moi importante, pero esa mesma calma que pedía antes Jenna Allen para as súas compañeiras tamén errouse ela na súa acción, e tamén agora Ensino tamén necesita un poquinho máis de pausa, non? Cando recupera o balón.
Foi un parcial de 9-0 para o Baxi, perdón, para o Durán Maquinaria Ensino, disculpen. Estivo con esa acción, sí que pusera toda a carne no asador. Tal vez agora lle dá un pouquiño de chanzo esta posibilidade de un novo ataque con máis calma para o Baxi. Seguro que o que está a pedir agora mesmo Lino as súas xogadoras, non? Que manteñan un pouco a cabeza, que sepan xogar co que están a ver no marcador. Seguro que pola parte ou pola banda de Antonio Pernas estalle pedindo, bueno, que continúen con esa agresividade porque esas defensas desde tan agresivas de axudas de 2 para 1, 3 para 1 incluso estamos a ver, pois da esas recuperacións que... O tempo morto solicitado por Lino López, buscando dar esa tranquilidade tamén ás súas xogadoras. Están 7 arriba, posesión de balón, 1:26 todavía de tempo, queda moito. Está convocando a gran capitana Jenalen as súas compañeiras, non? Repetindo seguramente as directrices do entrenador, a extensión do entrenador na pista. Unha xogadora pivot, que esa extensión acostuma a ser os bases, non? Sí, pero no caso de Jenna Allen, capitán xeral no Baxi. A auténtica líder deste equipo xunto a Irene Gari, as dúas renovacións para a tempada 22-23, que está a piques de comenzar no baloncesto federativo español. Balón para Claudia Soriano, Soga Kenfekir, ataque longo de Baxi. Allen, de novo Claudia Soriano. Invierte do lado para Dimitrijevic, esgota o tempo, remata a posesión, boa defensa do Durán Maquinaria Ensino. E veremos en este ataque consigue recurtar un bocadiño máis eses 7 puntos que agora mesmo separan o equipo lucense do equipo ferrolano. Esther Castedo con velocidade, defensa individual no Baxi. Recibe Laura Aliaga, interior, 1 contra 1 de Aliaga con Kalin, sen axudas. Xinzo de 2 puntos máis para Paula Xinzo, máis 5. Liña defensiva alta do Durán Maquinaria, consigue superala o Ferrol. Moi longo o ataque Claudia Soriano, perdón. Recibe o rebote, o bloqueo de Kalin. A piques de roubar o Durán Maquinaria, falta persoal de Alba Prieto, que estivo a escasos segundos de roubar, pero cometeu falta persoal. Sí, eu creo que arriscou demasiado Claudia Soriano nese pase, non? Podía seguir pasando o tempo ao seu favor. Foi un pase demasiado arriscado, intentou non aproveitar o Ensino. Tiros libres para Nevena Dimitrijevic. Dentro o primeiro. Ensancha un bocadillo as distancias, son 7 os puntos de ventaxa de Ferrol. Segundo tamén, 2 tiros libres que van a dar moita tranquilidade o conxunto dirixido por Lino López. De 3, triple de Blanca Millán. Dirá Blanca agora. Agora sí. Ataca o Baxi Ferrol tratando de roubar o Durán Maquinaria Ensino. Xogando longo o ataque o equipo ferrolano, se esgota o tempo, non vai haber tempo para máis. Kalin, balón para Allen, vai chegar ao final do partido. Vai ser a victoria do Baxi Ferrol na fase final da Copa Galicia de baloncesto. Triunfo do conxunto ferrolano por 54-50, Cristina, un triunfo merecido o do equipo ferrolano. O Baxi Ferrol soubo ler moi ben o partido que tiña enfrente, soubo saber onde podía facer dano un Ensino que viña moi mermado por esas importantes baixas na pintura. Unha defensa desde o primeiro minuto moi agresiva e despois a partir da segunda parte con ese acerto esplendoroso, espectacular no lanzamento de 6.75. Lembremos, facendo un repaso, foran 7 triples os que acadara o Baxi Ferrol no terceiro parcial, que puseron realmente moi difícil as cousas para o Durán Maquinaria Ensino. Lles pedimos por favor que permanezcan atentos ás pantallas para ver tamén a cerimonia
de entrega de premiación dos mellores, da MVP, das lembranzas desta 34ª edición da Copa Galicia, que o Baxi Ferrol suma unha máis. Sí, serían xa 7 os trofeos para Baxi Ferrol. Lembremos despois daquelas 5 consecutivas que acabou entre os anos 2013 e 2017. No 2018-19 pois colleulle o testigo o Durán Maquinaria Ensino, pero bueno, recupera a supremacía con esta segunda consecutiva de novo o equipo departamental. Lembren que tamén o equipo que ten máis Copas Galicia polo do momento do Clube Deportivo Bosco, o actual Celta Zorca Recalvi, con 12 entorchados o conxunto vigués. Sí, a verdade. Que xa con 7 xa empeza a acercarse a disfrutar realmente o dominador ao longo da década dos 10, ¿no? Sí, a verdade é que vende un poquinho a nómina de gañadores desta Copa. Vemos clubes históricos, como o propio tamén Club Baloncesto Cluny, como o Pabellón Caixa de Ourense. Vemos equipos que marcaron a historia do baloncesto feminino aquí en Galicia. Levaremos todos xogadoras para o recordo e para a historia que fixeron grande o baloncesto feminino aquí en Galicia. Tamén o Cortegada conseguiu algúns trofeos no ano 2004, no ano 2010. E imos a tamén ver a entrega dos trofeos que premiarán tanto a MVP como o equipo subcampeón e o equipo campeón da Copa Galicia. Esta Copa Galicia organizada polo Concello de Ferrol, pola Uniferrol, en colabora coa Federación Galega do Baloncesto, a festa do baloncesto feminino galego. Semana pasada fora a Copa Galicia masculina. Sí, tamén unha final cos dous grandes do baloncesto masculino. Eu creo que hoxe tamén vimos un gran partido, sobre todo con emoción, con grandes xogadoras que creo que temos que dar as gracias os esforzos dos clubes por traelas tamén de volta, moitas delas para cara a Galicia. Estou convencida de que vai ser o preámbulo dunha campaña, magnífica para o baloncesto feminino. Pois se comenzará a entrega de premios coa presencia de José Ramón Lete, secretario xeral para o deporte, Paco Martín, Francisco Martín Micó, presidente da Xunta Sectora da Federación Galega Baloncesto, don Antonio Golpe Díaz, concelleiro de Deportes, e os presidentes dos dous equipos, Manuel Durán e Santiago Rey. Premio para o subcampeón, o presidente da Comisión Xestora da Federación Galega de Baloncesto, a capitana do Durán Maquinaria Ensino, a Laura Aliaga, fai entrega don Francisco Martín Mico do premio de subcampeona o Durán Maquinaria Ensino desta 34ª edición de Copa Galicia de baloncesto. Vai facer entrega do campeona don Antonio Golpe, concelleiro de Deportes do ilustrísimo Concello de Ferrol, o premio ás capitanas, a Jenna Allen e a Irene Gari, as dúas capitanas do Baxi Ferrol, o premio de campeón da 34ª edición da Copa Galicia de baloncesto. E por último farán a entrega dos agasallos, os premios as xogadoras, don José Ramón Lete Lasa, secretario xeral da Xunta, don Francisco Martín, presidente da Xunta Xestora da FEGABA, don Antonio Golpe, concelleiro de Deportes, Manuel Durán, presidente do Clube Durán Maquinaria Ensino. Primeiro entregan os recordos os membros do staff arbitral e os oficiais de mesa
Lembren esta final pitada por Paula Lema, por Guillermo Ríos e por Jacobo Rial. Foto de rigor, de lembranza desta fantástica edición, non, Cristina? Así foi unha edición de Copa Galicia moi divertida, con boas semifinais. Sí. E que miramos un bo baloncesto. Hoxe tivemos máis emoción que nas semifinais. Quizás non un baloncesto tan vistoso, pero sí un baloncesto de traballo e de carácter, non? Que tamén gusta velo. Paula Ginzo, a xogadora MVP da final, entrega o premio don Francisco Martín Micó, presidente da Xunta Xestora da Federación Galega de Baloncesto, a xogadora ourensana que pese ao gran partido que fixo, pois leva polo menos o premio de ser a MVP. Sí, además Paula va a vir moi ben, todo o que faga agora todos os minutos para recuperarse desa lesión. Eu creo que é unha gran noticia ver a Paula con tan bons minutos na pista, de novo. E agora seguimos con dúas copas que vamos a facer entrega dos premios da Copa Galicia de Baloncesto. Don Antonio Golpe, concelleiro de Deportes, fai entrega a Laura Aliaga do trofeo de subcampeón da Copa Galicia. Bo partido do Durán Maquinaria Ensino, con as circunstancias persoais de moitas ausencias de xogadoras, en xogo interior apenas. Sí, seguro que dentro de 15 días imos ver un Ensino diferente, pues con esa aportación máis equilibrado polo menos, non? Xa vamos a ver a entrega primeiro a todas as xogadoras do Baxi dun agasallo por ser campeoas de Galicia. Un Baxi que o día un xa ten cita, non? Aquí na casa, ademais, oxalá que con todo ese público apoiando ante o Alcobendas, co fin de comezar o ano do seu 25º aniversario, pois recuperando a plaza, non perdida na máxima categoría do baloncesto feminino español. As campeoas da Copa Galicia do 22-23, Claudia Soriano, Nevena Dimitrijevic, Irene Gari, Patricia Soler, Ángela Mataix, Julieta Mungo, Marta Gómez, Marian Calin, Jessica Fekir, Andrea Boquete, Jenna Allen, todas baixo a dirección do adestrador principal Lino López. Todo o seu staff técnico, noraboa, parabéns por este novo triunfo no baloncesto galego. Consiguen revalidar o título, manter a soberanía no baloncesto en Galicia, vai ser o dominante da década dos 20 por agora o Baxi Ferrol. De momento, sí, unha boa noticia que un equipo con tantas caras novas, son 7, recordemos as xogadoras novas na disciplina do equipo ferrolá. Importante, non? Que vexan que están a traballar ben, que ese esforzo que están a facer día a día seguro que, bueno, pues que lle vai a dar frutos, non? Importante ter xa un trofeo. E por último, o presidente da Xunta Xestora da Federación Galega de Baloncesto, xunto a presenza de don José Ramón Lete Lasa, secretario xeral para o deporte da Xunta de Galicia, entrega o premio de campeoas da Copa Galicia 34ª edición a Irene Gari e a Jenna Allen, co-capitanas do Baxi Ferrol. Parabéns, campeoas. Primeiro a foto para os medios de comunicación de rigor, da lembranza deste novo éxito do conxunto ferrolano nesta fantástica copa que disfrutamos aquí no pabillón de Amalata. Xa coa foto final do equipo gañador no centro do campo, imos comenzar xa a despedir esta retransmisión. Foron 2 días de baloncesto, Cristina. Sí, disfrutamos moito. Moitas grazas por a túa participación, por a túa colabora nesta retransmisión, moi amena, facendo enriquecernos a todos con o teu coñecemento de baloncesto. Gracias a ti por ser tan bo maestro. Pois foi todo pola nosa parte. Sigan disfrutando do baloncesto porque isto acaba de nada máis que comenzar nesta tempada 22-23. Vayan aos pabillóns, miren baloncesto, miren as mulleres xogando, porque
paga a pena. Que teñan moi bo día. Noraboa, Baxi Ferrol. ¡Otro Filipín! Es el destino. Es Ferrol.